Vimos como goberno provisional sirio Al-Yolani, vinculado no pasado Al Qaeda, iniciou unha ofensiva armada contra a Administración Autónoma Democrática do Norte al Este de Siria, organización que promove a convivencia étnica e religiosa dos diferentes povos do territorio, a democracia, a autodeterminación e a participación en igualdade das mulleres. O pobo kurdo loitou para derrotar o ISIS no pasado con un alto custo humano. O proxecto de autoorganización popular construído democráticamente colocou Rojava como modelo de democracia participativa, cun sentido exemplar de xustiza e liberdade. As mulleres organizáronse como unha forza vital nesta revolución. Formaron estruturas autónomas, consellos de mulleres e institucións para promover a educación e combater a mentalidade patriarcal. Aseguraron que as estruturas fosen copresidenciais, unha muller e un home, e polo que polo menos 50% de todos os órganos estivesen formados por mulleres. Mais agora, unha vez, o pobo kurdo está ameazado polo fundamentalismo islámico, polo Estado turco e pola OTAN, liderada polos Estados Unidos, no seu afán por controlar esta zona de alto interese xeoestratégico para o imperialismo, co apoio da Unión Europea e do Estado sionista de Israel, para repartir este territorio atentando contra o direito de autodeterminación dos povos. Agora, nenos e nenas están a morrer en Rojava. A poboación está exposta ao frío e á fame. Nas rúas estánse a levantar barricadas e a cavar trincheiras, e hai unhas 150.000 persoas desplazadas. As mulleres kurdas, lutadoras pola liberdade, están a ser o objetivo prioritario dos yihadistas. Debemos denunciar o goberno sirio e os